28 edición dos premios Xerais xa case a tres décadas de cando Luis Mariño fundou os premios alá polo ano a comenzos dos anos 80, que fora a primeira novela daquela moi exitosa durante moitos anos de Carlos Reigosa, Crimen Compostela, ven demostrar que a literatura galega está pasando por un momento, un longo momento de esplendor que cruza finais do século XX, chegou ao século XXI en plenitude. E Xavier Queipo é un excelente narrador de longa trayectoria, é un escritor con experiencia, con moito coñecemento do mundo pola súa profesión como biólogo, como inspector de pesca na Unión Europea. A min pareceme esta organización dos actos de Xión Xerais, ademais, un excelente logro da cultura galega. Estamos vivindo nun contexto que todos sentimos dentro da literatura galega, lectores, escritores, xente que ama o galego e a nosa tradición cultural. Estamos vivindo un momento algo diferente, polémico, e aquí expresáronse opinións e puntos de vista que son democráticos, moi defendibles dentro da pluralidade, a prol de que haxa leis e que se manteñan as leis vixentes e logradas por unanimidade en épocas anteriores, que se manteñan a favor da consolidación e da utilización do galego nos medios públicos, no ensino, na prensa, no mundo xudicial e en todos os campos da nosa vida social. Por suposto, claro que iso hoxe aquí foi moi relevante e chamou a atención de todos con satisfacción. A reivindicación especial de Xavier Queipo a prol da lingua galega en todos os ámbitos da sociedade, claro que sí. Pago finca pen este inverno tan longo. Quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer, noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.